A Operación Mansao, desenvolvida pola Garda Civil de Boiro, culminou coa detención de 5 persoas como presuntos autores de delitos contra a saúde pública e pertenza a grupo criminal. A investigación iniciouse o pasado verán tras detectar un considerable incremento de delitos contra o patrimonio cometidos polas persoas ás que se lles suministraban as drogas nas inmediacións dos puntos de venda. No transcurso do operativo, os axentes lograron identificar os compoñentes deste grupo criminal, que tomaba diversas medidas de precaución para eludir a vixilancia policial. Entre elas, o cese da actividade cando sospeitaban que podían estar sendo investigados. O líder do grupo, que conta con antecedentes por delitos similares, tan só mantiña contacto cos compradores que suministraban droga a terceiros, realizando o resto das vendas aos outros compoñentes da organización. Ademais da detención dos 5 implicados, a operación permitiu incautar máis de 90 gramos de heroína, 85 de cocaína, 10 de haxís, 4 de marihuana, así como diversos útiles para a manipulación e distribución da droga. Os axentes requisaron tamén preto de 500 euros en moeda fraccionada.